días a todas y a todos. Ante todo, disculpas por la tardanza, ¿vale? Es una alegría que nos volvamos a juntar otra vez para presentar y hablar de nuestro proyecto por Carballo. Sé que algunos habéis hecho un esfuerzo importante para estar hoy aquí y acompañarnos. Agradezco las muestras de apoyo a otros compañeros que no han podido venir, pero, como sabéis, este camino es muy largo y nos vamos a encontrar en algún momento. En mi nombre y el de mis compañeros, queremos dar las gracias a Mari Carmen por seguir contando con nosotros para este proyecto. Personalmente, dar las gracias al Partido Socialista por permitirme ostentar el orgullo que supone ser conselleiro en Carballo. Gracias a Bernardo por estar aquí. Gracias a Pilar, que año tras año no podríamos hacer esto sin Hija Pilar. Para no tomar mucho tiempo, doy la palabra a Pilar Cancela. Muchas gracias, muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias por la convida, muchísimas gracias, Mari Carmen. É verdad que os últimos anos sempre teño estado, me tedes convidado, e xa dixen antes, fixen unha broma, eu comentaba a Begoña e Mari Carmen, a ver se vou ter eu a culpa por non gañar a alcaldía e son eu a gafe, non? Pero o que sí é moi importante é ter a oportunidade de compartir un anaquiño de tempo, un anaquiño de charla e sobre todo acompañar a Mari Carmen, que é unha compañeira e unha muller fantástica. Creo que nos contextos onde hai unha pluralidade política, de representación política, donde además hai unha forza política sentada dende fai tempo, o ir ocupando o espazo do Partido Socialista, do PSDG, pero ademais en cada elección ir aumentando ese espazo político significa que hai un bo equipo, que hai unha boa líder e que hai un proxecto. Por lo tanto, hai que estar en todas partes, hai que estar sempre, e o PSDG o PSOE está sempre, porque nos cecais temos que reflexionar sempre por que estamos aquí, por que existe o PSDG, por que existe o PSOE, por que somos mulleres e homens socialistas, non? Eso sería a primeira reflexión importante que comprería facer. Pero antes, porque me estou saltando o protocolo e as dúas formas, quero saludar tamén ao compañeiro, moitísimas grazas por as túas verbas, un placer, secretario provincial, amigo Bernardo, e sobre todo tamén aos compañeros e compañeras que están aquí. Hai representación institucional, hai diputadas, hai diputados, Monse, Diego, está por aí tamén Begoña, xa ves, Begoña, a miña querida Monse, que queda un montón, hai un alcalde que nos acompaña tamén, Paloma, que tamén representou a candidatura o outro día, o querido amigo José Manuel, que estivemos tamén o sábado pasado, bueno, e sobre todo a todas e todos vos que estades hoxe aquí e que vivides aquí en Carballo e que seguides de preto o traballo que fan os nosos compañeros, as nosas compañeras e sobre todo co liderado de Mari Carmen. Vos dicía esta primeira reflexión, eu tampouco vou a profundizar moito, porque hoxe quen ten que falar pois é sobre todo Mari Carmen e tamén Bernardo, o noso secretario provincial. Pero sí me gustaría compartir algunha reflexión dun xeito moi humilde con todas e todos vos, e é no seguinte senso. Dicía antes, non? Por que somos, por que militamos no Partido Socialista, por que votamos no Partido Socialista, por que estamos aquí? E creo que esa é a principal razón de ser, de por que hai unha implicación con un determinado modelo de sociedade, con uns valores, e sobre todo cando hai un contexto político de tanta crispación, de tanta confrontación, donde do último que se fala, paradóxicamente, de política, e de único que se recurre é o ruido, o que intenta é unha estrategia pensada e dirixida para ocultar todo o bo facer e todo o inxente traballo que se está a facer nos distintos ámbitos da nosa actuación política, sexa no ámbito do Estado, sexa no ámbito das alcaldías onde estamos traballando, nas diputacións e en todos aqueles sitios onde hai unha muller e un home socialista, sexa gobernando ou sexa na oposición.
Porque gobernar, evidentemente, asume esa responsabilidade de facelo e tes un proxecto e tes que estar dando a cara todos os días, pero tamén o tes que facer cando estás na oposición, moitas veces en contextos moi difíciles e moi complicados, e nembargante seguir plantexando a bandeira socialista e seguir defendendo os nosos principios e os nosos valores. Creo que é a maior honra que se pode ter, non só como militante, sino tamén como unha persona que ten algún cargo ou algunha responsabilidade, ben sexa orgánica ou ben sexa institucional. E que nos identifica sobre todo ou que nos diferencia? Eu creo que hai dous elementos fundamentales, podríamos falar de moitos máis, pero eu creo que en primeiro lugar é a igualdade de oportunidades. Nos defendemos que cada muller, que cada home, en calquer sitio onde este, en calquer circunstancia que teña, persoal, social, a súa condición económica, a súa ideoloxía, a súa orientación política, a súa identidade sexual, sexa o que sexa, a súa condición, ten dereito a ter as mesmas oportunidades para poder chegar a ser o que queira ser, a poder progresar en dignidade, a poder levar unha vida digna e con dereitos e liberdades. Iso é o noso principal ideario. Evidentemente, ligado dunha maneira directa co principio de igualdade de oportunidades está outro tamén moi importante e además está moi ben acaído estes días por algunhas medidas que se están tomando dentro do goberno do Estado, que é a redistribución da riqueza. Pois en épocas difíciles, en épocas difíciles e sempre, quen máis ten que aportar máis que quen menos ten. E en este momento estamos vivindo unha situación moi complexa desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social, que ademais levamos acarrexando desde a época da pandemia. Eu creo que ademais a este goberno de Pedro Sánchez creo que lle tocou todo, ou que nos tocou todo, porque non é fácil, non é doado superar unha situación como a que vivimos na pandemia, que tuvo un impacto brutal en todas as nosas vidas. E agora mesmo estamos en unha situación tamén aínda afondada quizás ou máis pronunciada, porque a guerra de Ucrania, que a invasión de Rusia ten tamén as súas consecuencias que influyen nas nosas vidas. A veces cando falamos de Europa nos parece que Europa é eso que está lonxe e que aí deciden xente e toman decisións políticas, pero ten un impacto real e directo nas nosas vidas. Pero tamén como se xestiona eso, como se plantexa a posición de España ante Europa, cal é a nosa fortaleza política, eso tamén é importante. Non é o mesmo que estén unhos que estén outros. E afortunadamente temos un goberno, temos un presidente que volveu a poñer a España no ámbito internacional en primeira persona, que agora mesmo ese eixo franco-alemán que decidía todo en Europa xa non é tanto así. España marca posición política, España vai por diante e vai marcando o camiño, e aí o temos que a excepción ibérica, ca diferenciación en canto ao prezo da electricidade, a especificidade que ten España e sobre todo ca recepción e ca contribución que vamos a ter dos fondos europeos, dos fondos de Generation, de solidaridade, de resiliencia, de transformación para toda esta situación que estamos vivindo. Eso significa que eso é política tamén, eso é unha posición política. E logo, esta semana tuvemos algunha noticia, algunha nova, cando vos falaba da redistribución da riqueza, que resulta que os grandes bancos de España, do noso país, resulta que teñen máis beneficios que tiveron nunca. E resulta que están cuestionando que se aplique esa regla básica de igualdade social, de cohesión social, que é do que estamos falando, e non queren contribuir máis cando os beneficios se teñen disparado e teñen obtido uns beneficios que eu calificaría incluso de obscenos. Non solamente os bancos, tamén as grandes eléctricas, as grandes multinacionais, e nós, socialistas e socialistas, estamos aquí para dicilo. Pero non solamente para dicilo, sino tamén para dar pasos, para tomar medidas en nos gobernos onde estamos, nas institucións onde estamos, e plantar cara, porque cando nos dicimos que o noso goberno é un goberno da xente, non é un eslogan, non é marketing político ou comunicación, ten que ser a verdad do que facemos no día a día. E se falamos de todo isto, de igualdade de oportunidades, de redistribución de riqueza, temos que falar necesariamente do último punto, que vou a referirme porque non me quero alongar moito máis, que é o estado do benestar. O estado do benestar que neste país foi construído polos partidos socialistas cando estuveron no goberno, empezou o goberno de Felipe González e se foi asentando e se foi consolidando cada vez que gobernou o Partido Socialista, cada vez que o PSDG tamén gobernou en Galicia, o marco, a diferenciación foi absoluta e foi moi contundente. E paradóxicamente, cando non gobernamos nós, o que houve foi un retroceso na consecución desos obxectivos e desas políticas. E de que estamos falando? Estamos falando da universalización dos servicios públicos. Estamos falando de sanidade pública, estamos falando de educación pública, estamos falando das prestacións sociais, das prestacións que chegan a xente máis vulnerable e fundamentalmente estamos falando de pensións. Eu creo que estes días toca moito falar de pensións.
sobre todo en Galicia, que temos unha poboación moi avellentada, que temos un problema de reto demográfico, de relevo xeracional, pero que tamén temos unha débeda cos nosos maiores, que as nosas maiores, porque eles sí que contribuíron á construcción dese estado de benestar e agora sí que teñen dereito a que lle devolvamos tamén un nivel digno en canto ás súas prestacións ou ás súas pensións. Estamos falando dun incremento tremendamente importante, dun 8,5%, non dun 2,3% como plantexaba Mariano Rajoy, e estamos falando dun 15% para as pensións non contributivas e tamén para o ingreso mínimo vital. Por tanto, esta base, sobre todo, que significa? Significa o fortalecemento dos servicios públicos. Estamos falando que o Estado é responsable e hai unha implicación directa política no fortalecemento dos servicios públicos, do público, que foi o que tamén nos permitiu que en época de pandemia e agora mesmo en unha situación de recesión, bueno, recesión económica non é a palabra correcta porque non estamos en recesión económica, xa lle gustaría a algúns que estuvéramos para levantar eles España. É unha situación, bueno, pues de dificultade económica, é o que nos permite ter un músculo e un nervio que aguanta moito mellor que aqueles outros países ou aquelas outros lugares donde non teñen esa rede tecida do estado do benestar. E fixadevos que incluso na distribución competencial en estas materias, como é o caso da sanidade pública, que eu creo que aquí en Galicia podese falar moito de como está a sanidade pública, temos aquí un laboratorio de ideas maravilloso de como funciona. Eu creo que Galicia e Madrid podían facer unha especie de armamento, non? E poñerse de acordo, porque eu creo que están facendo un dano tremendo á cidadanía e tamén non só ás xeracións presentes, sino ás futuras. Eu me lembro cando na anterior crise económica de 2012-2013 o adelgazamento e o debilitamento do estado de benestar, acordademos que se empezou a falar máis que nunca en aquel intre dos plans de pensións privados, dos plans dos seguros de sanidade privada. Por que? Porque aí é onde está o negocio. E iso non é o que nos plantexamos. Nós non plantexamos nunca o negocio, nós o que plantexamos sempre a inversión pública para defender a inmensa maioría da cidadanía deste país e sobre todo a quen está en situación de vulnerabilidade e o que nos iguala, ao final, en definitiva. Entón, creo que hai unha fortaleza moi importante, Mari Carmen. Creo que é certo que a situación non é unha situación de crecemento económico desbordado, é certo que España está tendo uns indicadores de crecemento económico moito máis fortes que os outros países do entorno, basta con ver os últimos datos económicos. Os datos de paro dicen que estamos crecendo en paro, pero un paro moito máis estable. O mes de xaneiro non é un mes indicativo, o mes de xaneiro é un mes malo para o paro, porque se sofre a caída en relación co mes de decembro, pero aínda así é o mellor mes de xaneiro dos últimos anos en relación cos datos comparativos de emprego. Por tanto, creo que hai que contalo moito. A inflación é unha inflación que é moito menor que os países do entorno. Quero dicir que en este momento, a pesar desta dificultade, creo que hai argumentos para poder defender non solamente o vosso traballo no día a día, porque influye quen está gobernando no goberno de España, quen está gobernando nas diputacións, porque iso ao final é un noso modelo de facer as cousas. E creo que hai moitos argumentos, creo que hai moita fortaleza para poder tamén sentirvos arropados e sentirvos fortes, porque as medidas de contido social son tan brutais e son tan impactantes e chegan a xente, que é o máis importante. Creo que vos permite además axudarvos tamén, aparte de ter o vosso proxecto e trasladar as vosas propostas, a saber que hai detrás un colchón social moi potente que vos vai permitir ademais traballar tan preto da cidadanía, que ademais é o que facedes, porta con porta e día a día na rúa e en todos os lugares da vosa veciñanza. Así que eu desexo vos o mellor, sei que o faredes fenomenal, sei que isto vai increchendo, que vai seguir increchendo, e entón desexamos o mellor. Tes un proxecto, tes un liderazgo e además tes un partido que está detrás contigo e además con unha batería moi importante de contido e de compañeros e compañeras que te apreciamos, que te queremos e que desde logo aí vamos estando. E sobre todo agradecer tamén á cidadanía de aquí, de Carballo, que siga apostando por vos e que siga dando en vos o liderazgo que corresponde e o proxecto que vai a permitir que ese colchón social e sobre todo esa proxección social que é o que nos identifica aos socialistas e as socialistas siga permanecendo máis vivo e máis forte que nunca. Así que moitísimas gracias. Darlle a palabra ao noso secretario provincial, o amigo Bernardo. A verdade é que vou vos decir unha cousa, eu estou tremendamente orgullosa de militar na provincia de Cortes. Creo que somos
vai xerar adiante, digo yo porque é a verdade, entón as verdades simplemente se constatan e se refrendan. Somos a provincia que temos un maior peso institucional, vamos a seguir mantendo ese peso institucional, non teño ninguna dúbida ao respecto. Somos a provincia que temos o maior número de militantes tamén e somos a provincia referente en Galicia. E iso, e en canto a partido, en canto a nosa capacidade orgánica, a nosa capacidade de movilización, a nosa capacidade institucional, é tremendamente importante e, sobre todo, tamén hai que recoñecer o liderazgo de Bernardo en ese senso. Creo que é unha persoa que o está facendo dunha maneira con moito sentido, con moita capacidade, pero tamén con moita xustiza e, sobre todo, escoitando moitos compañeros e compañeras. E iso se nota, e iso vai a trascender, e iso se vai a reflectir tamén nos resultados que vamos a ter nas municipales, non teño ninguna dúda, e tamén despois de cara ás xerais, cando veñan, que teremos cita tamén, e logo tamén cando veña a Galicia, porque Galicia se acadará o goberno da Xunta sempre con Coruña imprescindible forte, e Coruña vai a estar. Así que, un vistazo, Bernardo, ojalá que... Moitas grazas. Bueno, pois bo día a todos e a todas. O responsable do retraso son eu. De forma indirecta, porque alguén que tiña moita presa por ir a compra para como o meu coche dentro da rampa e non puiden sair a tempo e, por lo tanto, por eso se retrasa. Así que se alguén ten que botarlle a culpa a alguén ou botarlle unha bronca, que me boten a mí, que en ningún caso los compañeros de Carballo. Bueno, a verdade é que sempre é un motivo de felicidade poder estar na presentación dun candidato ou unha candidata, non? Por tanto, ao meu agradecemento a Carmen e a todos os compañeros de Carballo por terme convidado a estar hoxe aquí, e ademais polo importante e polo trascendente que ten un acto como este, non? Porque supongo o pistoletazo de saída da carreira electoral, non da consecución dese objetivo de ter un bon resultado, non? Porque iso non comeza hoxe, iso comezou hai 3 anos e 9 meses. Porque esa quizás é unha das características, non, que definen o traballo de Mari Carmen e todos os compañeros e compañeras de Carballo. Son traballadores incansables, alguén a que, se tuvera que definila brevemente, diría que derroche enerxía, e os que conocedes ben, mellor que a mí, sabedes do que estou a falar, e non digo que fale moito, que tamén, que iso tamén é unha característica da xente que ten moita enerxía, pero senón que influe directamente na súa capacidade de traballo por alguén que non para, non? Eu que ademais son voceiro na Deputación Provincial da Coruña, podo darvos boa, e coñezo de moi boa e de primeira mano cal é a súa capacidade de traballo, como nos chama constantemente para interesarse por cuestións relacionadas con Carballo e como veu amosando ele e os seus compañeiros ao longo destes 3 anos e 9 meses desta legislatura, pois que estaba preocupada por esta vila, que independentemente de como está na oposición pode traballar en positivo por a súa vila, que esa é outra característica definitoria, non é unha oposición de ataque constante, unha oposición de insulto como estamos acostumados nos últimos tempos, sino unha oposición responsable. Alguén que entende que se pode facer política, que se pode facer crítica, pero crítica constructiva, que a cada crítica sobre algunha eiva que pode haber na xestión do goberno local, sobre algún erro, sobre algunha necesidade que poidan ter os veciños e as veciñas de Carballo, ademais desa crítica, hai unha proposta para darlle solución. En algunhas ocasións son escoitadas polo goberno local e outras, desgraciadamente, non, pero sí estamos aí, non? Como estivemos sempre. Por lo tanto, dai que sea tan importante estar todos en cante que a presentación, a posta de largo, non, da nosa candidata en Carballo, de Mari Carmen, pero todos e todas sabedes que o seu mellor aval e o que respalda a súa capacidade para estar ao fronte deste concello e para ter un bon resultado no vindeiro mes de maio é o traballo realizado ao longo dos últimos meses, non? E por iso é importante que todos e todos que estades aquí, que si o estades, é porque compartides estas verbas que acabo de explicitar, colaboredes con ela, colaboredes con nós para comentarlo a todas aquelas persoas que conhecedes, todos e todas sodes veciños desta fermosa vila, tedes familiares, tedes amigos, andades pola rúa, nas tendas, nos bares, e iso é unha parte moi importante e fundamental deste motor, desta correa de distribución que nos debe de axudar a chegar a cantos máis veciños e veciñas de Carballo que a nosa mensaxe. A mensaxe de que aquí hai un partido que ten máis de 140 anos de historia, que defende ante todo e por enriba de todo, incluso das súas propias siglas, os intereses dos veciños e das veciñas dos concellos, que se hai que criticar ao goberno do Estado ou ao goberno da Deputación Provincial, gobernado por socialistas, cando nos equivocamos, se fai, se exixe e se fai ademais con contundencia, e que é un partido que, bueno, que como digo, leva 3 anos e 9 meses nesta legislatura, e que as anteriores tamén, traballando arreo polos veciños e veciñas desta vila. Por iso nos pido a todos e a todas que colaboredes, que nos axudedes a espallar esa mensaxe, a poñer en valor o traballo que de forma inxente foron realizando os compañeros e compañeras con Mari Carmen á cabeza no Concello de Carballo, non? É verdade que estas eleccións, bueno, pues, teñen moito de municipalismo, lógicamente, son as eleccións municipais, pero ficais das últimos anos en as que están plantexadas por algúns como un plebiscito, non? Eu diría que máis que doble, triple, despois explicaría por qué. Primeiro doble, porque sabedes que o Partido Popular está presentando isto como unha especie de plebiscito das eleccións xerais.
Se sacan un só voto máis que o Partido Socialista, venderán como un éxito e un respaldo da ciudadanía a Alberto Núñez Feijóo. Alberto Núñez Feijóo, que todos e todas conhecemos en Galicia, e que antes Pilar acertadamente falaba da sanidade galega, non? Frente aos avais, que vos acabo de comentar, non? Deste grupo municipal de Carballo, pois tamén Alberto Núñez Feijóo ten avais no seu haber. E un deles é que a día de hoxe, en 2023, en Galicia se invisten 140 millóns de euros menos en sanidade que no ano 2009. Hai 14 anos. E que hai 1000 profesionais menos na sanidade pública galega que no ano 2019, ou no ano 2009, perdón. E estes son datos constatables. Entre o ano 2010 e o ano 2018, sabedes cantos médicos marcharon de Galicia? 1000. Sabedes o que lle regalaba o Partido Popular, non sei se todos tedes na memoria esa imaxe, ás persoas, aos rapaces e rapazas que se acababan a carreira, non? Hai uns anos, regaláballes unha maleta. Por tanto, o que facía ese Alberto Núñez Feijóo, o gran xestor, era invitarlos a sair. Co esforzo de todos e de todos que estamos aquí, porque todos contribuímos á ensinanza pública, a formar as nosas xeracións máis novas con os nosos impostos, o que estamos a facer é exportar talento. O talento non radica en Galicia, e non radica porque non se puxeron ni naquel momento, gobernando Alberto Núñez Feijóo, nin agora, co seu Delfín Rueda, os seus mecanismos para que esa xente pudera desenvolver o seu proxecto vital na súa terra, porque ninguén marcha da súa terra, ninguén deixa atrás a súa familia, os seus amigos por gusto. Pode haber alguén que o faga de forma temporal e conjuntural para formarse, pero acaba volvendo. E na Galicia que todos conocemos, nunha Galicia, bueno, pois que Pilar neste caso, que é secretaria de Estado de Migración, que tantos e tantos galegos ven marchar, desgraciadamente, no ano 2023, eso sigue a ser tamén unha tónica dominante. E eso tamén hai que cambiarlo. Por eso tamén é importante que poñamos en valor, cando vayamos a contrastar pola rúa o traballo que fan os nosos compañeros, tamén o traballo que fai o Goberno de España. Por qué? Porque aqueles que están á nosa dereita e á nosa extrema dereita, e que incluso a veces intercambian os papéis, os que se definen dereita son a extrema dereita e os que se definen extrema dereita xa non habría como calificarlos. Bueno, pois fronte a esos tamén hainos pola rúa e tamén van a intentar pois, decir que o goberno de Pedro Sánchez o PSOE é moi malo e que por lo tanto non hai que votar a Mari Carmen porque é igual de mala que eles. Claro, eu preguntarías, que é malo? É malo que as pensións desde o ano 2018, a pensión media subira 244 euros ao mes. Tería subido o cómputo que proponía Alberto Núñez Feijóo, que por certo, xa vos lo digo, aos que sodes aquí pensionistas, e podes buscar na hemeroteca, non me estou inventando, que dixo que iba a derogar esa lei. A lei que establece incremento das pensións en base ao IPC. E, por tanto, garante o poder adquisitivo dos pensionistas e das pensionistas. Dixo que había a derogar. O modelo que tiene o Partido Popular, e este é un dato que tamén se pode constatar, tería suposto un incremento, sabedes de canto ao mes da pensión? De 4 euros. 244 euros de incremento frente a 4 euros. Mais de 300.000 pensionistas desta provincia se van a beneficiar desa medida do Goberno de España. Pero tamén acabamos de ver que acabamos de subir, ca mellor incremento da súa historia, o salario mínimo interprofesional, que é o que afecta a maioría da clase media. Unha clase media que, ademais, se está vendo achuchada por unha crise económica derivada dunha guerra, ainda que o Partido Popular responsabiliza o Goberno de España, a pesar de, como ben explicaba antes Pilar, moitos dos parámetros estamos mellor que os países do noso entorno, incluso grandes economías, como pode ser Alemania ou Francia, pero bueno, se nos interesa, será que a culpa de Ucrania tamén é culpa, a guerra de Ucrania, perdón, tamén é culpa de Pedro Sánchez. Bueno, por ese caso tamén, estamos moito mellor que outros países, pero esa situación está a causar o incremento dos prezos, etc. Todos e todas sabemos cal é a situación, incluso tamén é importante contalo, despois dunha pandemia que tivo tamén consecuencias de carácter primeiro sanitario e de saúde, pero tamén social e económico. E, por tanto, é moi interesante facer un exercicio de memoria. Hai 10 anos, por desgracia, vivimos outra crise. Todas e todas, vivimos xente nova, pero seguramente tedes ainda na memoria como respondeu o Goberno de España naquele momento, como respondeu o Goberno de Mariano Rajoy. Subiron as pensións? Non. Subiu o salario mínimo interprofesional? Non. Houbo ERTES para que a xente non perdera o seu traballo? Aquí hai xente que traballa na construcción. Houbo algún ERTE na construcción para que non vos fora desa calle? Non. Baixaron os impostos? Non. Baixou o IVA? Non, subiu o IVA. Por lo tanto, o imposto ao sol, incluso, por poñer impostos hasta o pobre de sol que eu digo. Bueno, pois é importante telo en conta e poñelo en valor. É a forma de afrontar situacións moi complexas. A dereita, neste caso o Partido Popular e outros que despois falarei, traballan para os que teñen cartos e que eses son os que menos padecen a crise e, por lo tanto, fan que apaguen os que menos temos.
E o Partido Socialista o que fai cun gran esforzo económico, con recursos propios e con recursos que conseguín en Europa, por certo, en contra do criterio do Partido Popular, que andaba polas institucións europeas falando mal do seu país, porque España non se defende levando unha banderita na muñeca ou colgando no retrovisor do coche. España se defende defendendo os intereses españoles dentro do noso país e fora do noso país. E cando o goberno de España está intentando conseguir recursos para poder paliar unha situación económica que senón nos teria levado á ruína a moitas familias españolas, o que hai que facer é apoialo. Eso que fai un verdadeiro español ou un verdadeiro galego, despois falarán tamén deso, non? Daqueles que se apropian das nosas bandeiras, que se apropian do noso sentimento identitario, incluso da nosa cultura, non? E aquí en Carballo, bueno, pues tedes a representación dun partido nacionalista que tamén suele pois ir por eses derroteros, non? É verdad que o BNG sempre se presenta como os únicos defensores de Galicia, como os mellores defensores de Galicia, dos intereses dos galegos, como os únicos que defenden o galego, como os únicos que defenden a cultura galega, e todos sabemos que isto non é certo. Non é verdade. O Partido Socialista leva 144 anos de historia traballando por España e por Galicia, e moitos militantes e militantes socialistas deron a súa vida para que hoxe podamos estar aquí facendo algo tan sinxelo como a presentación dun candidato. E iso non pode dicir todo o mundo. E o fixemos na época predemocrática e o vamos facendo tamén ao longo de todos estes anos de democracia, afortunadamente. Por tanto, iso tamén é importante poñer en valor, confrontar, non entregarlle a bandeira ni na defensa de España ao Partido Popular, ni na defensa de Galicia, neste caso tamén de Carballo, ao Bloque Nacionalista Galego, porque aquí tedes un exemplo de alguén que non sendo o Bloque Nacionalista Galego e que non gobernando, que estando na oposición, defende tamén ou máis os intereses dos veciños das veciñas desta vila, os vosos intereses, como calquer militante do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Popular, de calquer outra formación política. Por iso tan importante tamén estas eleccións. E despois hai un tercer plebiscito, que é verdade que se non se fala tanto del, que tamén é a nivel galego. É verdade que no Parlamento de Galicia o Partido Socialista nas últimas eleccións pois é a terceira forza. Eso é verdade. Pero tamén hai outra verdade que oculta o Partido Popular, que é a primeira forza no Parlamento, e que oculta o Bloque Nacionalista Galego, que é a segunda forza no Parlamento, que a primeira forza municipalista de Galicia é o Partido Socialista. Gobernamos o 60% dos galegos e das galegas. Sabedes cal é o concello máis grande de todos os que goberna en Galicia o Partido Popular? Arteixo. As grandes cidades están 5 das 7 en máis do Partido Socialista, 3 das 4 diputacións en máis do Partido Socialista, e a maioría dos concellos de tamaño medio tamén, de tamaño pequeno, moitos deles, en máis do Partido Socialista. Como digo, 60% dos galegos e galegas. E iso non é só unha cuestión que ocorre a nivel galego, sino tamén a provincia da Coruña. Nas eleccións de 2019 fomos primeira forza nesta provincia. Gobernamos as 3 cidades, gobernamos a Diputación e gobernamos máis concellos por primeira vez na historia co Partido Popular. E, lóxicamente, que o Bloque Nacionalista Galego, como ben sabedes, ten 3 ou 4 referentes nada máis en toda a provincia. É verdade que o Bloque Nacionalista Galego estes días, como vai intentar, bueno, pois, presentarse ou manterse como segunda forza, sabendo que se non vai a ser así, que é o que nos di, xa están ponindo a veda antes de ida. Vamos a sacar un gran resultado. É verdade. Cando non tes nada, sacar algo é un bon resultado. É gran resultado. Cando tes un, sacar dous é un grandísimo resultado. Pero iso non é un resultado que te respalde socialmente. Porque o respaldo do Bloque Nacionalista Galego a nivel municipal, excepto Carballo, unha vila máis, é prácticamente inexistente ou mínimo. E iso tampouco é por casualidade. Iso por que ocorre? Porque os veciños e as vecinas dos concellos entenden que a mellor formación, a que está máis preparada para defender os seus intereses, para traballar polos seus problemas do día a día, por aquelas cuestións que se afectan máis directamente, que son as que gestionamos do mundo local, porque aquí non legislamos del sí ou de moitas cuestións que poidan estar de moda nos últimos días. No municipalismo que facemos traballar nos problemas da xente, do seu día a día, é a primeira porta, a que chaman e moitas veces a única a que poden chamar para poder pedir auxilio. Bueno, pois cando se trata de elegir aos representantes a quen ten que dirixir eses municipios que son os máis pretos, esa administración que está máis cercana á cidadanía, que deciden a maioría dos cidadáns da provincia da Coruña e de Galicia, pois coller a papeleta do Partido Socialista. E iso é un aval, e non é agora. Levámonos facendo moitísimos anos. A cidadanía sabe que somos os mellores xestores no mundo municipal. E por eso que vos pido, e vos lo comentaba antes tamén, que fagades pois este exercicio que acabo de facer agora de reflexión colectiva e tamén individual, de poder comentalo, de que aquí está o Partido Socialista en Carballo para coller esa bandeira. Para coller a bandeira nun concello que non é fácil, como ben antes dicía Pilar, é dicir,
militar no Partido Socialista, ou ser concelleiro nun concello que gobernamos con maioría absoluta, ou nos que temos unha gran implantación social, no tecido asociativo, ou nos que temos grandes resultados, é máis fácil. O difícil é poñer esa bandeira en concellos onde somos minoría, donde hai unha formación política hexemónica que leva, é verdade, que non tanto como un proxecto nacionalista, e todos que están aquí, que son os vecinos da vila, sabedes que a xente non vota ao BNG, vota unha persoa en concreto. É un proxecto personalista, co cual, tendo en conta que as persoas pois somos finitas, non como as formacións políticas que Deus quere que temos moitos anos, vai rematar algún día, políticamente, non falo desde o punto de vista físico ni moito menos, ao contrario, que me leva moi ben, e te quero lle ben, non? Pero desde o punto de vista político, é un proxecto que se leva moitos anos e que xa empeza a dar visos de esgotamento. Xa non é aquel proxecto como para Carballo, pois que respectaba ilusións e que era modernizador desta vila, non? Eso se foi agotando. Que pasa? Que un concello como este é como un transatlántico, non bota o freno e para no momento. Hai unha certa inercia que fai que vaya, bueno, pois transitando pouco a pouco, pero cada vez máis ralentizando a súa velocidade. E esa situación é que se topa Carballo. Por iso é importante que estemos agora nesta pole collendo a bandeira de defensa deste concello con un proxecto modernizador, con un proxecto de futuro, con un proxecto de alguén que traballe de forma incansable, como dicen antes, que derrocha enerxía, que defende os intereses desta vila contra vento e marea, incluso contra aqueles compañeros que podamos estar noutras administracións se non cumplimos co que ela nos solicita para os vecinos e vecinas desta vila. E iso representa Mari Carmen Vila, e por eso para ela pidevos a todos e a todas o vos apoio no vindeiro mes de maio para os compañeiros e compañeiras que acompañen esta candidatura que, sen lugar a dúbida, sea a mellor opción para estar ao fronte da alcaldía de Carballo. Así que, moitas grazas a todos e a todas, e deixo-vos con a compañera e candidata a alcaldía de Carballo, Mari Carmen. Bo día, se me permitides un saúda, gustaríame saudar os compañeros da comarca, os diputados en Madrid que nos acompañan, a diputada no Parlamento de Galicia, compañeiros de Arteixo, de Cabana, de o alcalde de Ponteceso, de Laracha. Quero facer aquí un pequeno inciso. Paloma Maiseo, casi comenzamos xuntas esta andadura, pois podemos falar fai 23, 24 anos aló. E entón estamos nun barco moi parecido e con moito apoio. O compañeiro de Coristanco, José Manuel, persona que moi traballadora, moi hábil. Non quero esquecerme de moita máis xente, por favor, se me esquezo de alguén, correxídeme. Quería tamén dar as gracias, aínda que nos atopos aquí, a Manolo Trigo, que se Manolo Trigo non me chamara e me convencera para dar un paso adiante, para demostrar públicamente a miña forma de pensar ou a forma de que eu vi as cousas en Carballo, pois non militaría desde eses anos que falamos no Partido Socialista. Non me quero esquecer de José Antonio Viña, sempre o nombro, primeiro, porque foi o meu gran maestro. Seguramente todo o que eu saiba do municipalismo o teño aprendido del, e de xustiza reconocelo ademais. E ademais tamén teño que dar as gracias porque sempre contou comigo para elaborar os proxectos todos que consideraba para Carballo. Quería dar especialmente as gracias tamén a Lourdes, porque o feito de traerme ese Rosa Lourdes dame un impulso pois, para seguir traballando. Non me quero esquecer da xente que me quere ben e non me quero, desde logo, esquecer en primeiro lugar e fundamentalmente dos veciños e veciñas de Carballo. A miña familia, miña irmán, ca súa familia, miña filla, ca súa familia, meu home, seguramente sean os grandes castigados por esta ilusión, non? Que me fai a min pois defender os intereses da xente ou presentar cousas como me parece a mí que deberíamos vivir nesta vila tan bonita, xa con unha entidade importante, con casco urbano importante, con 18 parroquias, con varios barrios, e eles é verdad que son os grandes castigados, pero navegan no mismo barco que a mí. Non me quería esquecer de miña nai e de meu pai, que me poden acompañar, pero sempre os teremos con nós e no noso corazón toda a nosa vida. Seguramente, se estuveran, tamén me acompañarían hoxe. E, desde logo, non quero rematar o saúda sin darlle as gracias aos meus compañeiros de equipo, aos meus concelleiros, non digo concelleiros do Partido Socialista, digo os meus concelleiros, que gracias a eles eu teño esta forza, estas ideas, estas ganas de traballar. Compondremos unha lista con xente do pobo, xente traballadora, xente obrera, que representa un pouco o que é realmente a sociedade, non unha clase media, unha clase traballadora, unha clase baixa, para poder tirar para o ben de todos.
E dende logo non quero rematar o saludo sin acordarme de Pedro Luis Fernández Pombo, compañeiro noso que fai uns días fixo un ano que falleceu, e entón foi secretario xeral do noso partido, foi concelleiro, e a pesar de que en algún momento tivemos algunha discrepancia política, sempre foi un amigo da miña quinta, do meu pueblo, e relacionamos toda a vida. E eu quería tamén mandarlle un bico a Pedro este onde este e a familia de Pedro. Bueno, a partir de aquí vamos a falar realmente do interesante. Eu traía aquí moitas notas, moitas chuletas, sobre todo porque de vez en cando me pillo, divago en alguna cousa, pero as cousas están bastante claras. Vamos a ver. O goberno que temos agora mesmo en Carballo está esgotado de ideas, está cansado, ten pouca iniciativa, xa se vai vendo en distintos departamentos, o alcalde de delegacións que ten nombradas estáse facendo cargo el mismo delas, e isto sempre pasa unha factura importante. Pola contra, o noso grupo ten ganas de traballar, ten ideas, ten iniciativa, ten ambición, e a pesar de estar na oposición e a pesar de que o goberno ostenta unha maioría absoluta, nós temos unha estrategia de oposición que non é a de confrontamento directo. Si é verdad que fiscalizamos a labor do goberno, que é a nosa obligación, pero tamén é ben certo que decidimos facer unha estrategia constructiva. Por qué? Porque realmente a nós o que nos interesa son os carballeses e as carballesas, os veciños e veciñas de Carballo, e creemos que dentro da oposición podemos aportar moitas cousas. De feito, conseguimos que se nos aprobaran moitas mocións, e moitas mocións, ademais, a favor dos veciños de Carballo e que melloran a vida dos carballeses e das carballesas. E entón, nos empezaríamos este proxecto no 2015, acompañada de Valentín, primeiro éramos 2 concelleiros, logo nos seguintes acompañados de César, por certo, secretario de organización, e xa somos 3 concelleiros, vamos sumando, e empezamos esta andadura con moitas ganas, e sobre todo estamos rodeados de compañeiros que levan con nós desde o principio, Cristina, Sandra, e moitos María, por exemplo, e outros que seguramente me este olvidando dos nomes que estades por aí. En todo caso, o que quería dicir é que cando nós empezamos, os cidadáns de Carballo tiñan que ir a Coruña de Carballo e dende Fisterra a Coruña, tiñamos que ir todos para preparar a nosa documentación de extranjería, etc. O Partido Socialista de Carballo, os compañeiros de Carballo, o meu compañeiro, fomos que de conseguir unha oficina de documentación en Carballo, que teredes que ver o contenta que está a xente, pero non só a xente de Carballo, sino a xente desde Fisterra que lle queda na mitad do camiño e todos os concellos que están ao redor. Pois eso conseguímolo o calado, o Partido Socialista de Carballo, ca axuda dos nosos compañeiros en Madrid. Diti tamén é certo que cando foron inaugurar, non nos invitaron menos 5 minutos antes, non, bueno, non somos nadie, doutor, non pasa nada. O noso que queremos é que viñera a oficina. Fomos pioneiros na proposta, todo isto a base de presentar mocións, traballar, mirar, estudiar, comparar concellos para mellorar a vida do noso. Fomos pioneiros en conseguir prazas para familias numerosas e para embarazadas, para que poideran aparcar cerca dos colexios, cerca dos institutos ou dos edificios públicos, e todo isto de tal xeito que mirade se tuvo repercusión a idea que nos chamaron de varios concellos e a prensa de media Galicia para que fóramos quen de presentarlle o proxecto do interesante que era. Porque é temporal, pero é necesario ao mesmo tempo. Tamén quero falar do parque infantil do Barrio do Hospital. O parque infantil do Barrio do Hospital chegou un momento que non era un parque, que era un sitio moi peligroso para os nenos, e encima estaba moi sucio. Pois despois de moito pelear tamén conseguimos que o arranxaran completamente. Fomos os únicos que contratamos e pagamos un proxecto xeolóxico para acudir e evitar os derrubamentos dos taludes da praia de Razo. Nin o goberno municipal, nin a Xunta de Galicia nunca se interesara neles e nunca pensaran na súa peligrosidade. E siguen, está aí no limbo, pero nós seguimos peleando cos compañeros de Madrid para que se incluyan os orzamentos, para que se poida arranxar este tema. Seguimos peleando porque nós, como somos do Partido Socialista, pois gracias a Dios, como decía Pilar, temos representación institucional en todos lados, e entón podemos sempre pelear, pedir, solicitar e arranxar. Non fai moito, no último pleno da Diputación do ano 2022,
aprobaron os orzamentos para a ampliación da terceira fase da travesía de Sísamo, unha obra fundamental que eran os veciños 15 anos reivindicándoa. E todo o que se fixo da travesía de Sísamo, ademais, teño que dicilo, que se fixo con esta Diputación, porque había unha nediña nun orzamento anterior e ganou a Diputación o Partido Popular, e iso quedou todo un agua de borrajas, iban a dar unha limpeciña por riba, pero nada de sanear toda a carretera, e sobre todo os veciños que están desesperados, porque xa logo non parece unha carretera, en algún sitio, yo nunha ciudad, nas aforas chamaría unha cordoira, que queres que os diga, non? Tamén somos os que presentamos a moción da accesibilidade urbana, que foi o que fixo que todas estas accesibilidades que teñen os ciudadanos agora mesmo se fora a conseguir. E, sobre todo, unha cousa moi importante, alertamos da situación da UDIAF en Carballo. Promovemos que pasaran de 3 a 5 terapeutas que se acaban de contratar un mes pasado, en ese sentido, para tal. Entonces, ao mesmo tempo, podemos dicir que son algo do que conseguimos que se executara. Somos os que máis mocións temos presentado e, dende logo, somos os que máis mocións temos aprobadas. Si o Goberno Municipal con maioría absoluta aproba moitas mocións do Partido Socialista, será que algunha idea o Partido Socialista está aportando para o ben dos nosos veciños e das nosas veciñas. Tamén temos ideas aprobadas sin executar e, bueno, fomos quen de promover a instalacións de señais verticais lumínicas nos pasos de peóns. Diti que aprobouse e nós solicitámoslo, pero nós non nos executamos, executou o noso Goberno. Funcionan mal, alumbran cando un xa cruzou ou directamente non alumbran, pero bueno, parece que é unha cuestión de humedad, non pasa nada. O que sí, o dibuixo está, por lo menos están aí, por lo menos puxeronas, non nese sentido. E ben, sigo repetindo, este problema de estar falto de ideas, de non ter ese impulso, de estar agotado, non pensar que simplemente con facer inversión, con facer obra, Carballo xa está, como se di, solucionado. Non, mirade, aquí hai moitas persoas vivindo, persoas de todas clases, persoas con moitas necesidades, persoas que teñen distinto tipo de demandas e a nosa obligación como políticos é representalos a todos e facer o máximo posible para chegar ás súas peticións e intentar conseguir con eles un ben común en ese sentido, non? E, bueno, tamén solicitamos os pasos de peóns adaptados ás persoas con TEA. Parecenos fundamental que o teñamos, porque non podemos presumir de ser unha vila importante, unha das máis grandes vilas de Galicia fora das grandes cidades, e non ter este tipo de cariño, eu diría que obligación, hacia as persoas que non teñen as mesmas capacidades que o mellor podemos ter nós en algún momento, non? Despois de 3 anos, ainda non fomos quen de firmar o convenio para a infancia, a adhesión do convenio para a infancia con UNICEF, a pesar de estar aprobado tamén a moción. Despois de 3 anos, quero dicir, demos o feito, e sigue sin estar aprobado, bueno, está firmado o convenio nesse sentido. Tampouco está preparado o rincón do xadrez, que tamén está aprobado a moción, e tampouco non hai nada, nin temos, xa non hai ni a primeira piedra, non? Que dicían, vamos a poñer aí a primeira piedra, nin eso siquiera. Sí, bueno, efectivamente, o tablero, exacto, ni está ni se le espera outra vez, non? En ese sentido. E tampouco temos solicitado, e además aprobado un marcador para as víctimas de violencia de xénero, para que seamos conscientes de que realmente están asesinando a goteo as mulleres e temos que defender, e ao mellor ver este marcador fai ser máis conscientes do que está correndo ao noso redor. Tampouco está posto nesse sentido, xa digo, non está na nosa man, está aprobado, pero seguimos esperando, levamos todo este mandato esperando. Tampouco, neste sentido, se puxo en práctica, solicitamos un bono taxi para aquelas persoas que tuveran dificultades para moverse, para que nos fixáramos cargo de que se poderan desplazar para ir a un médico, para ir a un banco, para ir a facer calquer no ayuntamiento, bueno, no ayuntamiento, de calquer outro edificio público, calquer tipo de xestión, non? En ese sentido. Entón, tampouco se recuperaron os baños públicos que había en Carballo. Solicitamos que recuperaran, que houbera un mantenimento, que houbera unha persona, dúas, ou as que fixeran falta, para que calquer persona non tuvera que entrar a unha cafetería ou un bar, sobre todo cando houve momentos de pandemia, que había moita xente que tiña algo de medo, estaba algo asustada, que non lles apetecía entrar a un bar, pois tampouco conseguimos que se replantexaran este asunto. Eso sí, si conseguimos que se utilizaran algúns depósitos para reciclaxe de cápsulas de café. Bueno, vamos mal. É un logro.
Desgraciadamente, tamén algunhas non fomos capaces de contar co apoio do goberno municipal. E nós lamentamos profundamente, sobre todo, a actitud do Departamento, a Consellería de Asuntos Sociales. Que pasa con este departamento? Bueno, pois ao mellor entenden que todo é axuda no fogar, que sí, que tamén, que hai que poñer en riba da mesa axuda no fogar, a que faga falta. Agora ben, tamén é certo que hai outras necesidades dese departamento. Entón, non tivemos moita suerte para contar co apoio para sacar estas iniciativas adiante desa consellería e, sobre todo, nós entendemos que a filosofía é a da inmobilidade. Isto vai ben, para que vamos facer algo máis? Non nos vamos a preocupar, isto está coberto. Nós non consideramos eso, somos moito máis ambiciosos que todo eso nese sentido, non? Entón, entendemos que aí habría que facer un esforzo. Nós sempre intentamos, porque como queremos gobernar para as persoas é o primeiro para o Partido Socialista, fomos sempre e seguiramos sendo. E como queremos gobernar para as persoas, hai que primar as persoas por riba de todo, e todo o demais ven atrás. Entendemos e a nosa filosofía ademais. E, bueno, rechazarnos de plano, solicitamos unha guardia de 24 horas para as emerxencias sociais neste concello, e rechazarnos de plano. Quen está facendo esta labor das 24 horas? Pois a parroquia. Está facendo a parroquia que, de repente, pois, ao mellor vese desbordada en todo este traballo que ten que facer a maiores, que lle compete por caridade, pero que non lle compete por institución neste sentido, non? Solicitamos unha zona azul sin tempo para as persoas que teñen problemas de mobilidade, como ao mellor non hai suficientes plazas de aparcamento para minusválidos, pois que poideran estar sin esa hora e media que teñen aí marcada, que poideran estar máis tempo, porque lle leva máis tempo tamén moverse, e non houbera que sancionalos, non houbera que multalos. Rechazada de plano tamén. Vedes que todo o que estamos presentando, e todo a favor das persoas. Podemos falar de grandes obras, cando que irades, pero primeiro as persoas. É fundamental e é a nosa filosofía. E ademais presentamos unha estrategia para a soidade non desexada. Tamén se rechazou de plano. Entendemos, cada día, hai máis xente que está sola, unhas por voluntad propia, outras por codestino, e fixo que así quedaran, e entendemos que nós tamén temos que axudar e apoiar a todas estas persoas para que poidan vivir con tranquilidade, para que teñan compañía, para que poidan desenrolarse igualmente que se estuveran acompañadas en ese sentido. E chamamos a atención que fai neste último pleno presentamos unha moción para que a Audiencia de Carballo contara a súa propiedade propia. Nós temos unha audiencia mancomunada, é como un híbrido, non? Unha especie de híbrido que ten Carballo que leva toda a comarca. Entón, toda a comarca tiña 3 terapeutas. Agora toda a comarca, menos Laracha, excepto Laracha, ten 5 terapeutas. Ben, que pasou aquí? A Xunta de Galicia, de repente, hai un par de meses, non lle interesaba que non chegaron os medios, que non chegaron o personal, que non haxa as terapias que se necesiten, que teñen que desplazarse a Coruña, e non lle interesaba, non vían que tuvera futuro no sentido, nin vían que fora necesario. Moi ben, semana pasada, dende a Consellería propia, ofreceron uns cartos X para que todas aqueles concellos que quixeran ter unha unidade a poideran ter, sobre todo, nos veríanos ben para desligala do resto da comarca. Ben, pois, o noso concello desde Servicios Sociais e o Partido Popular Municipal, en principio, rechazarna. Eu creo que Carballo tamén tiga suficiente pola población que ten e polas necesidades que ten de ter a súa propia unidade. E que, ademais, coa acta de oro, o Partido Popular non lle interesou, pero desde que nós estamos con isto en riba da mesa, agora danse conta que efectivamente é unha necesidade. Vale, cambian de opinión, perfecto. Ofrecenlle o Concello, o Goberno Municipal, perfecto. O Goberno Municipal tampouco está ni se le espera. Estamos ben como estamos, non vamos a facer moito máis, non pasa nada. Estamos acostumbrados en ese sentido. Nin eliminamos, ni facemos nada. E, bueno, vamos a ver. Independientemente da valoración política que poidamos facer, o programa do Partido Socialista levamos determinados puntos cando nos presentamos o anterior mandato. Desde o noso punto moi interesante. Mirad se ben interesantes que, vamos a chamarle como cando estamos na escola, non? Copiáronnos directamente. Copiáronnos directamente. Independientemente de valoración política que fagamos de isto, nos sentimos encantados. E por que estamos encantados? Estamos encantados porque realmente, como considerábamos que era unha boa idea, senón non meteríamos no programa, non? Entón, que se, polo menos que o intente, que se vaga a facer este futuro
a futuro, edificio para as entidades sin ánimo de lucro, as entidades sociais, para que poidan todas converger no mesmo espacio, para que se poidan aproveitar pois, dun personal común, para que lles axude. Bueno, por primeira vez, hai 150.000 euros para derrubar, porque Carballo é un solo municipal, pero decidiuse facer nunha zona onde estaban as antiguas casas dos mestres. Bueno, pois agora hai que desafectala da Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia, mirade que prisa tiña, que realizou no mes de noviembre, xa vedes vos, pensades, do ano 19. Agora en novembro ven a desafectación. Ven a desafectación e nos poñemos 150.000 euros para o derrube. Co cal, xa se sabe que para o ano que ven tampouco se vai fazer nada. Ni se vai a comenzar, ni nada. Esta é unha necesidade imperiosa que está soltando o noso pueblo, non? Nesse sentido. Conseguimos que instalaran, que cousa tan sencilla, tan básica, non? E ademais temos 30 millóns de orzamentos o Concello de Carballo e somos solventes e resulta que estuvamos piando 6 meses para que colocaran uns bancos nunha plaza en Oza para que as señoras que iban, ou señores que iban cos seus netiños ou cos seus papás que se poderan sentar 5 minutinos nun banco. Xa non digo árboles que non os hai, ni siquiera hai erva, pero tal siquiera goberna un banquillo, non? Bueno, pois 6 meses piando que realmente parecemos pedigüeños, pero non pasa nada, seguimos piando. Non chegan 6 meses, piaremos un ano inteiro. E en todo caso, falando de grúa, Bernardo, Carballo non ten contratado o servicio de grúa. E como non ten contratado o servicio de grúa, aparcanche diante do vado, ou unha rampa, e resulta que é verdad que a policía ven e sanciona a quen aparcou. Pero é verdad que se a persoa marchou todo o día para a Coruña a traballar, pois ali queda todo o día. E se marchou mediodía, pois mediodía. Se marchou media hora, media hora. Entón, temos unha grúa que chaman de vez en cando, que non asiste, tampouco está ni se la espera. Eu creo que vou poñer o logo de campaña, non? Ni está, ni se la espera. E, en ese sentido, estamos cansados de pedir que, por favor, que saquen a contratación esta grúa. Este Nadal, Carballo parecía un pueblo triste, moi triste. Por qué? Porque esgotouse o contrato de iluminación da Navidad e non houve previsión de facer outro e ademais deberon pensar que a vida non subiu e teñen a mesmo orzamento que fai 3 anos e claro, non se presentou ninguna empresa, evidentemente. Vamos a pérdidas. Ora houve que contratar unha a correr con unha cantidad ingente de horas extraordinarias que en algún momento pediremos a conta do que costou poñer as luces. Non estaba alumbrada a plaza do Concello, estaban alumbradas as 4 principais rúas do casco urbano, peras do centro, con moi pouquinha luz, e dende logo o Concello non estaba alumeado. E ademais, como ademais nós temos a proyección, estamos en contra da contaminación lumínica, co cal estamos todos con LEDs, pois crede que a Navidad non parecía Navidad, ni siquiera había espíritu navideño porque non había movimiento, non había claridade, non había luces, non había nada. Bueno, pois este tipo de previsións, este tipo de cousas que nos entendemos que ten que facer o Concello de Carballo e isto que ten que facer para traballar para os seus veciños e veciñas, este tipo de cousas que ao mellor a algúns parece que polo miúdo é moi fácil contratar unha empresa, destinar os cartos, neste caso Carballo, a través do post da Diputación, estánse facendo grandes obras, a maioría das obras estánse facendo cos post da Diputación, o 90% do saneamento fíxose con post da Diputación, en sentido, temos que agradecer que o presidente e o seu equipo consideraran facer a chega dos recursos que teñen a todos os concellos por número de habitantes, independentemente do color político que teña ese concello. Neste caso, nos salimos beneficiados. Tamén temos que dicir que a Xunta de Galicia todo pola contra, non? Quero dicir, ao mellor danlle máis a un concello de 3.000 habitantes, pois ao mellor que lle dan un de 31.000. Por que? Simplemente porque está gobernado polo Partido Popular e non está gobernado polo Partido Socialista. E non me quero esquecer aquí, non me quero alargar moito porque retrasámonos, e non me quero esquecer aquí, simplemente quería trasladarvos a idea de que virades que nos por riba de todo primamos as persoas. Primámonas e primarémonas. E non me quero esquecer da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, o compañeiro, concelleiro, o grupo popular que forma parte da Corporación Municipal, pois tampouco está ni se espera. Non ten iniciativas, non aporta nada, non ten ambición para o seu concello, ten a posibilidade de que goberna a Xunta o Partido Popular, ni siquiera pelea por as competencias do Partido da Xunta de Galicia. Nós, os carballeses, non facemos máis que pagar destinar recursos a competencias impropias,
neste mismo Pazo da Cultura temos dúas, o Conservatorio de Música que o está mantendo o goberno municipal que pagamos todos os carballeses e a Escola Oficial de Idiomas que tamén todas as instalacións e gastos tamén o estamos mantendo todos os carballeses. Entón, este tipo de competencias impropias nin siquiera pelean para que vayan o destino que lle corresponde, non? En ese sentido. E cal é a estrategia? Boicotear, reñer, criticar algunha vez de forma absurda, non teñen empatía xa non ca forma de gobernar, ni co goberno, nin ca oposición, sino que ademais non teñen empatía ca población, non? E o que eu non podo deixar de dicir, mirade, levamos xa con José Antonio Viña reivindicando a variante de Carballo. No goberno bipartito de Touriño xa estaba o proxecto diseñado, xa se sabía por onde iba a ir, etc. Xa os veciños viñeron mirar, xa os veciños viñeron a facer os seus escritos de recursos, etc. Non se repetiu o goberno tripartito, ata de agora non hai nada. Este ano, por primeira vez, destinase 150.000 euros, con todo moito que cheguen para contratar o proxecto e para a súa redacción. Entón, vos veredes, cando fai 2 anos, a conselleira de Vázquez veu aquí e dixo a variante faise, e faise agora. Entón, seguimos esperando. Nós non nos cansaremos de seguir peleando por esa variante, porque para Carballo é fundamental, para a empresa de Carballo é fundamental, para o desenrolo do noso concello é fundamental, pero que ademais é fundamental para toda a comarca, para Ponteceso, para Malpica, para Cabana, para Laxe, é fundamental. Sin eso estamos constreñidos, porque se non temos posibilidades de mobilidade para as nosas empresas, a nosa empresa acabará se achicando e non poden vivir nun nicho. Cando falamos de a globalización, supónse que para expandirse, non para contraerse, en ese sentido. Co cal, temos que pelear por ela hasta o último alento. E, dende logo, que non vou renunciar non que é seguir reivindicando a ampliación do polígono industrial, a terceira fase do polígono, porque levamos anos peleando por ela, deixando por isto, xa desde o goberno de Emilio Pérez Touriño, que a facían, pero, nesse sentido, pois, tuvemos mala suerte, non repetiu o goberno, e aí quedou, e levamos pedindo, por activa, por pasiva, incluso eu mesma falando co compañeiro do Partido Popular, co voceiro do Partido Popular, que casualmente, ademais, é diputado no Parlamento de Galicia, e non somos quen de que este rapaz, esta persoa, colla e se senta un día, pois, ca persona adecuada, co que lle corresponda, para ter iso adiante. Bien, pero a semana pasada, sin contalo, o conselleiro, e di, o polígono amplíase, vale? Pero o polígono amplíase xa dixo Antonte, mas xa dixo ano pasado, mas xa dixo anterior, mas xa dixo o anterior do anterior. Con isto que quere dicir? Quere dicir que se vai ampliar, que non se vai ampliar, que vai para esta selección, non vai para esta selección, para cando vai? Non o sabemos. E para nós é fundamental, porque temos o solo esgotado. E agora mesmo, ainda que quixera instalarse no noso concello unha empresa con algo de potencia, que sería xeración de postos de traballo e todo o que colabora alrededor, non só os directos, sino os indirectos, pois non teríamos solo para darlle. Non pasa nada, porque así van a coller unha garacha que está gobernada polo Partido Popular. Non hai ningún problema. Volvemos ao mismo. O Cristanco, o futuro proxecto do polígono, que se encherá seguramente case entre empresas daqui, pero non terán solo onde instalarse. Digo, non? Entón, non me quero alargar moito, simplemente quería facer estes fincapés. E, simplemente como conclusión, por se non é moi tarde, vamos a aburrir, porque cando nos viñemos a falar, eu sou moi faladora, decía Bernardo, non? Entón, cando nos viñemos a falar, pois eu, de vez en cando, voume polos cerros de Úbeda, empato con outra cousa e termino falando, alongando o tempo de fala, non? O que sí quero dicirvos é que o Partido Socialista de Carballo ten un espírito competitivo para os nosos veciños. Temos ánimo, temos ideas, pero sobre todo, a min o que máis me gusta e me chama a atención é que temos ambición. E esta ambición temos que conseguir trasladarlle aos nosos veciños, temos que ser todos ambiciosos, tirar das administracións que fagan falta para mellorar a vida da nosa veciñanza. E con isto o único que quero facer son un adianto de 3 puntiños que vamos a incluir no programa electoral, entre outros, que xa miraremos, pero estes 3 puntiños, personalmente, a min gustame bastante. E entón, aquí sí que collo a chuleta para non me perder, para ser un pouco máis concreta. E entón quería anunciar que, se o Partido Socialista goberna, ou ten posibilidade de gobernar en Carballo,
e intentaremos ou conseguiremos humanizar toda a contorna do polígono da Grela, toda a zona da Ponte Rosende, en donde temos unha idea dunha especie de art street. Hai moito talento en Carballo, moita artesanía, moito artista, e queríamos darlle un espacio común a todos eles, incluso con interacción ca población, con distintos talleres, con distintas clases, e para dinamizar esa zona paupérrima e esa forma denostada que ten a zona da Ponte Rosende, este polígono que foi un elefante que levamos aí heredando 30 anos e que está aí, pois bueno, nin cai, nin se arregla, nin se fai nada. Entón hai que dignificar e humanizar esa zona toda e nos comprometémonos a unha das primeiras cousas a dignificar toda esa zona para o ben dos veciños, tal e concretamente, e para que ademais todo este talento artístico que ten Carballo, que se poida centrar nun mismo espacio común, que se queredes adiantando algo, poderíamos chamar incluso Pazo dos Talentos. Podríamos adiantarlo desa maneira. E despois queríamos... Queríamos, ademais, como a ilusión de crear un espacio lúdico en donde poidan interactuar os mozos e as mozas cas persoas maiores, en donde ese fresco e ese dinamismo da xuventude interactúe cos maiores, que son os que teñen a sabiduría, son os que teñen a experiencia, e isto nós creemos que vai enriquecer tanto unha parte como a outra. E queremos facer, ademais, de tal xeito que efectivamente se cree unha rede de apoio ou axudas para esta soidade que falei fai un momento que non conseguimos sacar adiante, para axudar as persoas maiores que non estén tan soas, que non fai falta que sean maiores, hai xente máis xoven que tamén está sola e non quere estar, pero por circunstancias da vida está, entón para que se cree unha rede de apoio a persoas maiores, a persoas de avanzada idade e que poidamos ademais isto extrapolalo ás parroquias e aproveitando os centros sociais que vendo na parroquia de Xoane, verdad, Cristina? Agora creo que vai a ir. Na parroquia de Xoane todos teñen un centro social, bueno, pois aproveitar eses centros sociais que pagamos todos os carballeses e carballeses, Goiáns, efectivamente, Goiáns, para que se poida tamén extrapolar para aí nese sentido. E crearemos unha línea directa ca veciñanza en donde haxa zonas verdes para que os veciños, os comercios, os hosteleiros, empresarios aporten ideas, fagamos non un concurso de ideas, pero sí aporten ideas e consensuemos como queren as zonas verdes da súa contorna, porque ademais vai a ser non só a zona verde, vai a ser a zona verde, a zona cultural, a zona de ocio. Entón necesitamos que os veciños sempre aportan, porque sempre vimos as ideas dunha maneira e sempre hai alguén que se pode aportar unha visión diferente, sobre todo para un barrio concreto. Desenvolveremos os consellos de barrio, que está aprobado o regalamento de participación cidadá desde o ano 2007-2008, non, Xo Antonio? E temos os consellos parroquiais desenrolados, pero non temos os de barrios, en Carballo ven os barrios, que teríamos que tamén potenciar en ese sentido. E isto é o que me gusta a mí, o que vou dicir agora. Pondremos balizas nas calles principais, nas rúas principales do noso concello, se poidéramos en toda a contorna do casco urbano, que a través dunha aplicación móvil, que xa existen en algunhas cidades europeas, seamos quen de todos aqueles residentes que vivan en Carballo con discapacidade visual, que poidan ser guiados nos seus proxectos e que cada día poidan ser máis autosuficientes e poidan pasear como calquera de nós. E parece unha idea moi boa. E logo, estudiaremos a reordenación do tráfico, claro. Sabes que Carballo fixeronse varias reformas, varias rúas peonís e varias rúas semi-peonís, pero si é verdad que temos moitas rúas con a densidade de tráfico insoportable e temos outras que non teñen tanto na mesma zona, quero dicir, na mesma contorna, sobre todo na zona centro. Eu vivo no centro e para chegar a miña casa en un automóvil, menos mal que xa non uso, teño que dar a volta a quilómetro e medio en Carballo para poder acceder, non? Entón queremos reorganizar, que non haxa rúas como a miña que non se pode nin circular, xa non digo aparcar, e outras rúas que están ao lado, como a Rúa da Estrela ou a Rúa da Saúde, pois que casi non circulan os coches cando vamos todos para o mesmo destino. Tamén o faremos en conxunto ca veciñanza, cos comercios, cos hosteleiros, cos empresarios, porque é fundamental que eles teñan algo que dicir, porque van a ser os máis afectados cas decisións que nos vayamos a tomar. E entón, estas son as cousas que nos, poñemos en riba da mesa agora mesmo.
Habrá moitas máis, seguramente tan boas ou mellores que estas, é probable. Pero si é verdad que estas a min pareceronme moi interesantes, e como vedes todas estas cousas están para os veciños e veciñas de Carballo. Porque isto non obvia que se pagan obras, isto non obvia que se termine de sanear todo o concello, isto non obvia que se arranxen a decente en rúas, barrios, etc. Pero isto para nós é o principal, e como para nós é o principal, de carreteras, obras, cunetas, limpezas, saneamentos. Temos moito tempo para falar, xo piden os veciños, pero do que estamos falando agora mesmo, que son as persoas, este é o que define o Partido Socialista, e sobre todo é o que define o Partido Socialista de Carballo. Nós queremos traballar e gobernar para todos e todas, para os nosos veciños, e ademais queremos que Carballo sea un sitio onde a xente se enamore e queira vivir. Necesitamos que a xente queira vivir. Estamos darles servicios, darles oportunidades, que os nenos poidan facer todas as actividades que queiran, que os maiores que teñan unha vida digna aquí. Por eso, nos reivindicamos todas estas ideas e estas aportacións. Espero non vos ter aburrido moito. Pensade que hai que ser ambiciosos nesta vida, e o noso equipo é un equipo moi ambicioso, porque somos xente traballadora, somos xente obrera, somos xente que sabemos o que queremos para os nosos pais, para os nosos fillos, e somos xente que sabemos o que queremos para nós e para o noso pueblo. Moitas gracias.